Pues de novo estamos con todos vostedes, continuamos nesta edición de Falemos e continuamos analizando un dos sectores máis importantes que temos en Galicia, que é o turismo e os bons datos que estamos tendo nos últimos anos, o ano pasado e este, que estamos batendo récords. Decía eu antes, señor Merelles, que estamos ás portas e xa hai acordos e se está pedindo ao Goberno de España que axude, que colabore principalmente nas excepcións fiscais para a celebración do Xacobeo 2027, que está nas portas, quedan 2 aniños, aniña é algo, non? Sí, hai xa varios meses, pois, a través do Consello Xacobeo, do que forman as comunidades polas que pasa o Camiño de Santiago, pois logramos que, a proposta de Galicia, logramos que o Goberno, pois, nombre acontecemento especial, o Xacobeo 2027, e se podan as empresas acoller as excepcións fiscais no caso de que sexan patrocinadoras deste acontecemento. Isto comeza o 1 de xaneiro estes beneficios comezan o 1 de xaneiro de 2025 xa e rematan pois a en 31 de decembro do 2027. O que ocorre é que son os orzamentos do Estado nos que ten que ir esta medida e polo que vemos os orzamentos están no aire. Non sabemos en que grau de compromiso adquire o Goberno Central con este asunto. Desde logo a Xunta de Galicia, se tomase unha decisión deste tipo, ou se tomase nun órgano como o Consello Xacobeo, se estuvese no seno da Xunta de Galicia, pois seguro que o compromiso sería definitivo. Entón, estamos esperando un pouco a ver como se sustancia este acordo que adoptou o Consello Xacobeo. E xa planificando eventos, porque volve a ser outro acontecemento, máis que nacional, casi mundial, que sea ano Xacobeo, o 27, sí, non? Sempre ten un halo especial, non? Desde logo, despois de sufrir un Xacobeo 21-22 marcado ese primeiro ano pola pandemia, aínda que o 22 foi un ano boísimo, aí se conseguiron xa resultados superiores ao ano 2019, que foi o ano anterior á pandemia. É certo que nos axudou a arrancar definitivamente pois ese parón que tivo lugar coa pandemia. E seguro que o ano 2027 vai ser a consolidación de Galicia como un dos principais destinos turísticos de España. E falando de orzamentos, como están os orzamentos para o ano que ven dentro de Turismo de Galicia? Ben, a verdade é que o ano que ven vamos dispoñer de 146 millóns de euros e isto supón pois 9 millóns de euros máis para que os deste ano. Que os deste ano. E precisamente onde máis medramos é no capítulo 6, que é o capítulo de investimentos, e, xa coa ilusión de estrenar orzamentos e seguir traballando como ata agora. Que capítulos leva? Promoción, feiras exteriores... Por donde, así, un pouquiño, que fáganos unha pequena foto, unha pequena sinopsis. Sí, hai que ter en conta que os entes que temos asociados á Axencia de Turismo de Galicia, que son a Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo, que seguirá desenvolvendo o plan estratégico do Camiño de Santiago, que é 2024-2027, precisamente ata o ano Xacobeo, ata o vindeiro ano Xacobeo. Incorporouse recentemente Galicia Calidade, que é a marca de referencia, unha das marcas de referencia e unha xoia coas que conta Galicia para a promoción, non tanto xa dos produtos que están adheridos á marca, que sí, pero tamén como un valor engadido de proxección do territorio hacia o exterior. Con estes orzamentos asumimos esta marca e vamos potenciar todos os valores que emanan de Galicia Calidade. E tamén temos o Centro Superior de Hostelería de Galicia, que é unha
unha institución que cumple este ano 30 anos formando a directivos de empresas hoteleiras. Sí, hai que ter en conta que xa foron máis de 4.000 os alumnos que están traballando en empresas de hostaleiras e turísticas de todo o mundo, e que este ano foi quen de máis que duplicar a matrícula de alumnos, non? E tamén, temos outras dúas direccións, unha de competitividade e outra dirección de promoción, que era a antigua Tour Galicia, non? En fin, nós vamos seguir traballando na promoción do turismo galego, fundamentalmente no exterior, porque aí é onde aínda podemos medrar, e poderemos medrar de un xeito quizáis moito máis con moita máis calidade da que hasta agora vamos traballar máis eses mercados que nos poden aportar maior calidade no eido turístico. Pero a nivel de certificacións de calidades, as chamadas CUS de calidade e as S da sostenibilidade, Galicia está ben posicionada a nivel España, non? Sí, non me refiro a calidade somos a segunda despois de Andalucía, non? Pero Andalucía é o doble que non, o triple, sí, casi. Son 8 e pico de millóns. E 8 provincias. Claro. Si, non me refería a calidade na oferta, senón a calidade na demanda. Vamos a incrementar esforzos para ir a aqueles mercados que nos traigan visitantes con máis capacidade para gastar en Galicia. Aí é onde fundamentalmente vamos dirixir as nosas tarefas de promoción. Dentro desa estrategia 2030, e un pouco porque, se nos vai ir o tempo, e me gustaría meter tamén o papel que debe de xogar o Galicia Norte de Portugal, esta alianza tamén, e o que nos xoga e o que nos supón o terceiro aeroporto, o aeroporto máis importante de Galicia, que é o de Oporto, non? Sí, a verdade é que nos temos a relación co norte de Portugal, con Turismo Norte de Portugal, e a nosa é fundamental. Precisamente nesta presentación que falaba da España Verde en Portugal, no norte, sí, na área metropolitana de Porto. Antes dixe en Maia, pero foi en Gaia, en Vilanova de Gaia. Sorprendíalle aos asturianos, cántabros e aos vascos, sorprendíalle a boa relación que existe entre Galicia e o norte de Portugal, que eu non diría que é mellor que con eles, pero sí que é unha relación moi fluida e está moi engrasada de hai moito tempo, de unha colaboración interregional, e xa era hora que no eido turístico tamén estivese así. Sempre houbo contactos, pero agora mesmo estamos desenvolvendo coa rexión norte de Portugal proxectos tan orixinais como un clúster transfronterizo, unha alianza de empresas por a parte galega e do norte de Portugal, e tamén temos un exemplo de colaboración en canto a innovación turística a través do Turislab entre España e entre Galicia e o norte de Portugal. Somos territorios que medramos de xeito parello. O norte de Portugal e Galicia están incrementando o número de visitantes estranxeiros, e tamén formamos casi parte agora mesmo de un mesmo destino. Gracias precisamente ao Camiño de Santiago, as persoas que nos visitan, que visitan Galicia, unha alta porcentaxe, empezan a súa visita en Portugal, rematan en Galicia e volven a Portugal e se volven aos seus países de orixe. E ademais estamos condicionados polas líneas internacionales que ten de conexión o aeroporto de Oporto, que nos sirve para nós a través de vuelos internacionales moi largos, que nos sirve máis, é dicir, Galicia nos tres aeroportos move 5,5 millóns de pasaxeiros, pero o Oporto con 120 líneas voos internacionais move 15 millóns e pico. Entón, aí ese polo, e que papel debe de xogar esta historia
digamos que esta historia non, estas infraestructuras comunicativas, e que nos pasará se Galicia siga avanzando nesta calidad turística cando teñamos o AVE vamos, en Pontevedra ou en Vigo ou en Santiago. Sí, hai que ter en conta tamén que por a estación de Ourense xa pasan 2 millóns de viaxeiros ao ano, o sea, temos aí unha vía de acceso que ainda nos falta que chegue, non? Sí, bueno, ahora cada vez vai mellorando máis as comunicacións, xa hai trens de última xeración que chegan a pesar dos fallos de último... Sí, tamén é certo. Os desastres últimos é un lío, non? Sí, pero penso que Galicia está ben comunicada na actualidade e debería pois aproveitar máis ese potencial que teñen eses 3 aeroportos da Coruña, Santiago e Vigo, e agora mesmo, pois bueno, a verdade é que o AVE nos pon vía terrestre en tempos razonables en conexión coa meseta, e tamén pois a posibles visitantes que veñan do arco mediterráneo ou de Andalucía, pois tamén por vía terrestre teñen moito mellor acceso que hai uns anos, e iso hai que valoralo moi positivamente. Como está funcionando o outono en Galicia, os magostos, as promocións gastronómicas do outono en Galicia? Fágame un paquete con Nadal, Reis, e como se presenta isto para Galicia, ou cales son as perspectivas a día de hoxe, señor Merelles? Sí, o turismo galego avanza en cantidad e tamén en calidade, e avanza tamén en 2 fenómenos polos que ten que traballar a administración fundamentalmente, e tamén os empresarios, que son a desestacionalización, o sea que cada vez haxa máis visitantes ao longo de todo o ano, e a desconcentración. Se o Salnés a gran zona turística de Galicia, pero eu penso que todas as zonas e todas as comarcas merecen a súa oportunidade. Esa é o que chamaríamos a desconcentración turística, e eses 2 fenómenos se están dando agora mesmo en Galicia. Cada vez a demanda se desestacionaliza máis, veñen máis xente ao longo de todo o ano, e cada vez hai unha maior desconcentración, e os maiores incrementos turísticos producíronse na cidade de Lugo, e tamén houve un incremento na cidade de Ourense, en Ferrol, que tampouco era unha cidade especialmente turística, pero que cada vez atrae máis visitantes, e no interior de Ourense, non? Por poñer un exemplo, a zona da Ribeira Sacra. Pois ben, o mes de setembro foi o mellor mes de setembro de toda a historia do turismo de Galicia, e o mes de outubro pois tamén vamos a ter récord de visitantes, calculo eu. Os datos van a estar a semana que ven, pero o mes de outubro foi un moi bo mes. Tendo en conta estas novas características, pois é certo que a oferta se ten que adaptar á demanda, e a todos, cada vez, a todos eses mellor, a todos eses que nos visitan pois máis ao longo de todo o ano. E desde a administración pois animamos a que as empresas acheguen pois oportunidades para que a oferta complementaria pois sexa cada vez máis ampla. Nos, a través de produtos como o outono gastronómico en turismo rural, que combina as estancias en aloxamentos rurais de Galicia e a gastronomía, pois o bono turístico tamén. E o bono turístico, que é un éxito cada ano que ponemos ao mercado, que a Xunta inviste 1 millón de euros, pero moviliza 2,5 millóns de 2,5 millóns de euros na temporada baixa, o sea, entre os meses empezou en setembro e decembro. E, bueno, aí temos o turismo de saúde, temos as rutas da Camelia, bueno, temos as rutas dos Pazos, o de saúde, que sería o termalismo, sí, do que se trata, nós levamos moito tempo traballando en desconcentrar, en segmentar a oferta
e así poder atender a demandas distintas, non? Entonces, tendo en conta os nosos recursos fundamentados na natureza, a gastronomía, a cultura e o Camiño de Santiago, pois levamos tempo traballando en produtos que nos poida, esa oferta poida cubrir a demandas distintas dese turismo que hai anos pois, o que quería era estar na costa e disfrutar pois, de temperaturas altas e de estar á beira do mar. Entón, ese traballo pois, nos leva pois, a recoller agora estes froitos, non? Pero é un traballo que se iniciou hai, eu diría que hai 30 anos, máis ou menos, e fomos quen de poñer no mapa e de facer un destino moi original e con unhas características propias que agora mesmo pois, está sendo de éxito. De que xeito vostede valora o Nadal de Vigo dos últimos anos de posicionamento non só dentro de España, sino fora de España, ou que faga campaña en Nova York, con posicionamento a mellor Nadal do mundo en Vigo? Porque xente que ven a Vigo acaba aloxándose en Pontevedra ou en Sanxenxo ou na comarca. Sí, a verdade, non cabe dúbida que foi unha iniciativa de éxito e que o éxito é importante sobre todo porque se produce na época de menor demanda, non? Que pois nestes meses que coinciden co final do ano. E entonces, desde aquí, pois nada, valorar moi positivamente esta iniciativa e bueno, todo o que sirva para atraer visitantes nas mellores condicións posibles e que gasten durante a súa estancia en Vigo, na contorna de Vigo e en Galicia, pois benvidos. E acaba o Nadal e empezamos Fitur. Efectivamente, sí. Pero non hai solución. Aquí isto é un non-stop permanente. Pero Fitur é a Champions, non? Sí, a ver, Fitur, Galicia aproveitou tamén históricamente esta feira como cando non existía o mundo da digitalización, nin as redes sociais, nin as webs anteriormente, pois había que apostar moito por as feiras, que era un pouco o contacto persoal cos operadores e, efectivamente, coas empresas e con outras entidades de promoción. Entón, bueno, Galicia sí que aí tamén fixo unha aposta por levar o mellor deseo e vestir toda esa oferta. Está premiado do ano pasado. Foi o ano pasado da auga, non? Efectivamente, e o están máis premiado na historia institucionalmente. Efectivamente. Entonces, pues bueno, esa trayectoria pues nos leva a contar con Fitur como un elemento, o primeiro elemento de promoción, diría no ámbito español, é unha feira internacional na que tamén nos visitan operadores e axentes estranxeiros, pero sí que ese pistoletazo de salida da promoción do turismo non só do galego, sino de toda España para o mundo, non? Hai que estar aí. A Xunta vai estar, xa se está traballando, xa está todo, digamos que máis ou menos preparado, non sei se pode adiantar algo. Sí, bueno, non sei se é unha primicia, non, pero o noso stand pois vai, sempre ten que ver con esa diferenciación, pois o ano pasado estaba moi ben vencellado co mundo da auga e de como a auga en Galicia pois nos permite relaxarnos, nos permite estar en contacto coa natureza ou gozar de outras experiencias moi interesantes e moi desexables, e este ano, pois bueno, é certo que nos diferenciamos bastante por a nosa natureza, por como o clima aquí pois labrou unha paisaxe, labra pois algo, unhas contornas distintas ao do resto de España, e por aí van a ir os tiros. Bueno, e temos que nos pode dicir da taxa turística acordada? Hai acordo co Concello de Santiago e parece ser que xa hai outros concellos que se queren sumar a este carro ou poñerse, digamos que a favor, como podría ser o Grove, a illa de Arousa, Fisterra, Cedeira ou Cabanas, que estarían a favor. Hai que ter cuidado, hai que tomar estas cousas en serio.
Está Galicia como para decir que estamos masificados en determinados momentos cando estamos investindo tanta campaña, tanta promoción, tanto, e nos dá tanto, e nos aporta tantos beneficios o turismo? Mira, nos temos observador, nos observamos e valoramos os datos cos que xogamos agora antes de facer políticas turísticas, non? Temos certa monitorización de algunhas dinámicas do turismo galego, por exemplo, o Camiño de Santiago témolo bastante monitorizado e en nada vamos a xudicar o Observatorio de Sostibilidade. Será este mes? Sí, antes de que remate o mes. Estamos ahora no período de, por si houvese algún recurso, un período administrativo, pero xa está. E non observamos en ningún momento masificación no que tendo en conta o que representa a masificación. Claro, non é un día de festa. De un turismo, efectivamente, nin é unha semana. O día do Apóstolo de Santiago. Efectivamente, ou ao mellor Santiago concretamente, que pode ser a contorna onde máis se concentre a actividade tanto dos peregrinos como dos visitantes en determinadas datas, pero non observamos unha masificación que non se poida controlar regulando os fluxos, non? Como xa fixo a Xunta de Galicia no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, como fixo na Praia das Catedrais, Corrubedo, efectivamente, outro parque natural. E entón, bueno, non vemos unha situación especialmente grave neste sentido. E tamén creemos que a taxa turística non resolve ningunha das externalidades negativas, chamémoslle así, que pudese xenerar o turismo, e a proba temos na comunidade en Cataluña ou nas Illas Baleares. Pero xa non é só o euro, os 2 euros, os 3 euros, os 5 euros que haxa que pagar na factura do hotel ou na factura de non sei que, senón que máis que nada ás veces parece que é un síntoma negativo, non? Efectivamente, entonces nós non creemos que vaya a arreglar nada deste tipo, e tampouco creemos que no momento de desenvolvemento turístico que ten Galicia, creemos que sexa necesario aplicar unha taxa turística en todo o territorio. Ademais, aplicar impostos transmite unha sensación efectivamente de masificación ou de malestar negativa. E nós creemos que neste momento non hai que estar nestes temas, porque precisamente agora mesmo o turismo galego estáse consolidando como un turismo de calidade, porque, como dicía antes, os hotéis ganan un 7% máis que o ano anterior, cada vez venen máis visitantes estranxeiros, entón nos estamos situando como un destino moi importante no panorama español. Entón, todo este tipo de impostos poden xenerar, non sei se alarma, pero sí un sinal de que aquí estamos masificados. Por resumir, queda clara a súa, digamos que a súa reflexión. A Xunta cede, digamos que voluntariamente, ao Concello para que poida aplicar esas tasas e que as xestione directamente. Sí, sí. E habrá vixiancia para que esa tasa de simplemente vaya para unha finalidade concreta que é que se pon, que é mellorar a limpieza, etc, etc, etc. Sí, a ver, a taxa turística en Galicia vai ser un imposto autonómico, bonificado ao 100%, o sea, cero, a Xunta non vai cobrar, e transmitido aos concellos que poden facer unha recarga sobre un número de unha cantidade de euros e durante unha estancia que está delimitada, que son 5 días, máis de 5 días non se vai cobrar, xa non se cobra este imposto, e o Concello, a través dunha ordenanza, a que ten que xestionar todo o relativo a todo o relativo a este imposto, o vai ter que xestionar o Concello, perdón. E
E a lei prevé que se constitúa unha comisión na que están representados os hostaleiros e o sector turístico da cidade ou do concello que queira, para poder sí, darlle... os empresarios e a cidadanía para ter un poquinho de transparencia e que se poida... Sí, e hai como 10 apartados nos que hai que investir. Vivendas turísticas, hai que facer unha nova normativa, hai que aplicala máis, que hai que facer en non moito tempo. A nosa... De xeito resumido, señor Merelles. Sí, Galicia foi a primeira comunidade, se non a primeira das primeiras, que foi quen de ter unha normativa para vivendas de uso turístico. É un decreto ano 2017, no que xa no 2017 estaba prevista que foran os concellos os que puidesen limitar dentro da súa autonomía municipal e tendo en conta o uso que fan estas vivendas do terreo, o urbanismo do concello, e tamén que as comunidades de veciños poidesen poñerlle límite a esta actividade. Sí, vale, pasaron 7 anos e agora son os concellos que se dan conta que teñen competencias e algúns están tomando decisións no marco do seu plan xeral de ordenación urbana e xa lle están poñendo límites a algún tipo de vivendas, non? En algunha parte das cidades. Nós, cando nos comunican que unha vivenda non é ilegal nesa parte do territorio, pois, bueno, as damos de baixa. Unha vez que escoitamos, damos de audiencia ao interesado. Aquí trátase de respetar a seguridade xurídica fundamentalmente e hai que escoitar a cada un dos afectados. Como están as axudas ao sector para a enerxía, a renovación enerxética, melloras, concellos pequenos, e de xeito breve? Sí, mira, nunca estuveron mellor, porque para a mellora enerxética temos unha liña de axudas que provinte dos fondos Next Generation de máis de 10 millóns de euros, que nunca na historia hubo tanto apoio á iniciativa privada para renovar estructuras e mellorar a eficiencia enerxética. E nos, para o ano que ven, vamos seguir co apoio aos concellos de menos de 10.000 habitantes para que poidan ampliar a súa oferta turística. E vamos manter esa liña que temos, que o ano pasado foron beneficiados máis preto de 70 concellos, eran proxectos de hasta 30.000 euros para xenerar oferta. E despois temos outra liña de axudas a través dos xeodestinos que nos permite que esa agrupación de concellos teña unha liña de crédito, por decirlo así, para máis destinada a promoción que a xerar oferta, non? E a verdade é que estáse aproveitando moi ben. Pois, señor Merelles, poderíamos seguir falando, porque isto dá para moito, pero que aquí acabouse o noso tempo. Con que lle gustaría rematar a vostede? Pois gustaríame rematar apelando a responsabilidade dos cidadáns galegos e que a reflexión do que está a supoñer a actividade turística de beneficio para a economía e para o benestar da cidadanía. Que non nos quedemos só coas mensaxes curtoplacistas e reflexionemos como está beneficiando esta actividade a toda Galicia e que temos que ter en conta que vía impostos se xenera moita riqueza que pagan quenes nos visitan ou nos mesmos facendo turismo en Galicia e vía gasto tamén se xeneran moitos ingresos que concretamente na comarca do Salnés se sabe ben, non? Cantas variantes nos quedan por variantes de turismo, desde o enoturismo, as adegas, desde o náutico, desde que nos tocará para outro día. Nos tocará para outro día. Eu estou disposto a vir cando... Bueno, pois entón facemos unha visita cada semana. Bueno, moi ben. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, señor Merelles. Moitos éxitos que serán vos para Galicia. De acordo. Eso esperemos. Moitas gracias. Bueno, moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade e, damando os copatrocinadores, volvemos e recibimos a Miguel Lago,
presidente do Centro Comercial Urbano Zona Monumental de Pontevedra, para falarnos de, lóxicamente, de toda a actividade comercial que se celebra na capital das Rías Baixas. Non o perdan, será dentro de un instantiño. Hasta ahora mismo.